Eu creo que están dando un espectáculo lamentable á cidade, pero en todo caso nós sempre o dixemos, calquer conexión internacional nova que teña o aeroporto de Lavacolla, sempre, lóxicamente, que sexa conquerida a precios adecuados, pois terá o noso apoio, non? Pero, bueno, o que parece ser tamén é que hai dúas asociacións da cidade, os empresarios do Polígono do Tambre e máis a Cámara de Comercio que non contribúen económicamente a ese bo porque entenden que non é rendível, non? Hoxe plantexaban, ou onte plantexaban un destino que o Partido Popular tiña posto en riba da mesa, que era o destino a Varsovia, non? Bueno, lóxicamente coincidimos porque fora, como digo, un destino que nos apuntáramos xa fai tempo, non? Pero en todo caso, calquer destino internacional co que conte o aeroporto de Lavacolla vai a contar con noso apoio. O que non podemos entender son os espectáculos que están dando tanto o señor Bugallo como o Bloque Nacionalista Galego, que se supón que son un goberno de coalición, e a verdade é que o único que dá é a impresión de que o que están facendo é pelexarse por a ver quen ten o mando da televisión, non?